primer lugar, nos conseguimos todo, cumplimos todos os requisitos para ter un grupo parlamentario. Bueno, pues o pretexto foi que como non se chegou a tempo de formalizar os acordos políticos para escribir a alternativa antes de que pasase o plazo e que xa a única fórmula que era unha coalición de partidos, formalmente, aínda que non unha coalición de partidos, formalmente houve que facelo, agarraros a eso, o que hai que facer, se houvese repetición de eleccións, evidentemente, evita, porque agora xa está feito, simplemente inscribilo e entón que non podan ter o pretexto de que está formalizado como coalición de partidos, se acabou o conto, morto can, acabou o arreba.